Avanza o proxecto da residencia de maiores en Porto do Son. Política Social está a estudar 3 posibles localizacións para comezar a construir esta infraestrutura no municipio. O envellecemento da poboación está a provocar que cada vez máis concellos soliciten poder contar cunha residencia para os seus maiores. Porto do Son sumouse a esta lista e está a dar pasos adiante para que este servizo sexa unha realidade na localidade. Estuve co director xeral de maiores aquí en Porto do Son, que, bueno, dunha reunión que tuvera ca conselleira de Política Social. Hai unha empresa interesada en vir a facer a residencia de ancianos aquí en Porto do Son. Nos puxémoslle 3 sitios. Enseñámoslle o edificio de Tarela, que é do Arcebispado de Ourense, enseñámoslle a estructura que compramos a través do IGUS e enseñámoslle unhas parcelas que hai aquí a salida de Porto do Son, na zona de Xío. Os técnicos da Consellería de Política Social están a estudar e valorar as 3 alternativas que puxo sobre a mesa o goberno local sonense. Vin o director xeral, díxeme que sí que estaban moi interesados e, ademais, que, bueno, pues, por parte da Consellería que iba a intentar que esta empresa viñera a construir e a gestionar a residencia, porque incluso eles lle ofrecerían plazas consorciadas ca Consellería. E, bueno, esperemos que nos digan que sí, que están interesados e residencia para Porto do Son. Xa que afirma que na actualidade o Concello precisa contar cunha residencia da terceira idade. Por exemplo, temos o centro de día que está xa ao 100%, que as 40 plazas, e agora en este momento incluso facería falta máis, e, bueno, pois é necesario porque, bueno, pois a población vai envellecendo e o que queremos é ter unha residencia canto máis cerca das súas viviendas, das súas casas, non? Oujo apunta que esta iniciativa ten que estar liderada por Política Social, xa que o propio Concello non tería capacidade económica para facer un proxecto tan grande. Nos está dicindo a Consellería pois que, bueno, hai empresas que están apostando por ese tema e, oye, pois perfecto, é dicir, construyen, levan a gestión e, bueno, e colaboramos entre administracións, incluso podemos facer nós tamén desde aquí, desde o Concello de Porto do Son. E, bueno, pois eu creo que é a mellor maneira de gestionar, en este caso, a residencia de ancianos e facelo canto antes. Porque, bueno, non é o mismo que veña unha empresa, que compre, que construye e que empece rapidamente a actividade, que a administración, que se licitas, que se non sei que non sei cuánto, o que eles poden facer ao mellor un ano, a nos levaríanos como administración 3 ou 4. O rexedor sonense sostén tamén que a sociedade actual non está a educar os fillos para que coide os seus maiores, polo que destaca a importancia de contar con espazos nos que estean ben atendidos. E isto vai a pegar un cambio, vai a pegar un cambio que chegará un momento que temos que pensar que parte do noso patrimonio ten que ir para sufragar pois esa residencia, se queremos, de 5 estrellas. É dicir, oye, pois eu quero estar nun sitio, oye, pois e está pasando en casi toda Europa. É dicir, ti, co teu patrimonio, tens que decidir o que queres facer ca túa xubilación. E o que temos nos en mente de que a nosa herencia ten que dar toda para os fillos, ao mellor chegado un momento non pode ser. E lamenta que as administracións chegan ante un determinado punto. Ante o envellecemento da poboación, afirma que servizos como a axuda no fogar contan na actualidade cun elevado número de usuarios. Antes che cuidaban a casa, estabas ca túa familia, incluso, bueno, pois, dicía, oye, pois vou a intentar cuidar o seu, porque así tamén me quedo ca pensión de meus pais. Ahora xa non é así, normalmente agora as persoas traballamos todas e todos temos tal, e ademais xa é mentalidade, estamos cambiando mentalidades. E é o futuro, e é o que ten, hacia onde vamos. Por iso reafirma a importancia de que o Concello de Porto do Son teña a súa residencia, proxecto no que está a traballar o goberno local en colaboración con Política Social.